O Auditorio da Casa de Cultural Santeiros de Chave de Lousame acollerá este sábado de 19 a 6:30 o concerto do Día do Pai no que actuará o alumnado da Escola Municipal de Música de Lousame. A asistencia totalmente libre e de balde ata completar a foro. Este concerto coincide coa audición da segunda avaliación, polo que todos os que se acheguen a Casa da Cultura poderán disfrutar das actuacións dun combo de percusión e de grupos de frautas, clarinetes e diferente instrumento de vento.